a palabra Gonzalo Constela. Boa noite a todas e todos e moitas grazas por terdes vindo hoxe. Chegar a este 10º aniversario de Arritmar Galicia e Portugal é unha grande emoción e tamén unha magnífica ocasión para nos deter a lembrar. O que naceu como un impulso compartillado, unha intuición teimosa e feliz, foi collendo corpo co tempo, foi facéndose casa e camiño, até se converter neste territorio de encontro que hoxe celebramos. Un lugar onde as músicas e as palabras dialogan e onde a Galiza e Portugal se recoñecen, se escoitan e se acompañan. Nestes 10 anos tivemos o gozo de ver como milleiros de persoas a un e outro lado do Miño se achegaban con entusiasmo ás voces que nos irmandan. Cada edición foi un exercicio práctico de fraternidade, de aprendizaxe, de alegría pola lingua que nos une e pola creación que nos move. Arritmar é xa parte dun patrimonio que pensamos que latexa, un tecido vivo de afectos, de arte e de lingua que nos sostén e que proxecta Galiza como terra aberta, creadora e dialogante. Nada disto tería sido posible sen un alento da comunidade educativa da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, que é realmente o auténtico corazón deste proxecto. Profesorado, alumnado e persoal colaborador, fixestes do Arritmar unha experiencia pedagóxica que transforma. Demostráchedes que a escola pública pode ser motor cultural e social, laboratorio de ideas e espazo onde sementar futuros máis cooperativos. O vosso traballo discreto e constante é a columna vertebral que mantivo ergueito este soño. Agradecemos tamén ás institucións e organismos que amosaron confianza desde o primeiro día e que hoxe nos acompañan. A Xunta de Galicia, a Deputación Provincial da Coruña, o Concello de Santiago de Compostela, o Instituto Camões. Acompáñanos hoxe aquí os seus representantes, como tamén nos acompaña o Cónsul Xeral de Portugal para Galiza. O seu apoio permitiu-nos crecer, asegurou continuidade e deu pulo á proxección dun proxecto que estimábamos necesario. Este camiñar conxunto, administracións, entidades culturais e centros educativos é a proba de que a cooperación en rede dá froitos duradoiros, visíveis e mesmo contaxiosos. A nosa gratitude esténdese tamén a todas as entidades colaboradoras que ao longo desta década puxeron mans, recursos e ilusións para que cada edición fose mellor que a anterior. E, por suposto, a vós, ao público, a quen ven cada ano, a quen recomenda, a quen vota, a quen aplaude, a quen se emociona e nos acompaña. Sen ese calor, sen esa fidelidade, non habería gala, non habería proxecto, nin recitais, nin encontros que valesen. Vós dadeslle sentido a esta travesía, sodes o vento que infla as nosas velas. Esta noite tamén queremos recoñecer a todas as persoas e institucións premiadas nestas 10 edicións. Co seu talento, a súa capacidade de innovar e o seu compromiso, fixeron, fan, corpo ao espírito que guía a Arritmar. Tender pontes, celebrar o que nos une e facer da cultura un espazo para a liberdade, o encontro e a esperanza. Cada premio entregado foi, en realidade, un agradecimento colectivo polo camiño que eles abriron, que vos abristes. Chegados aquí, miramos atrás con certo orgullo polo percorrido, polos riscos tamén asumidos, polas conversas que abrimos e polas complicidades que fomos tecendo no día a día. Pero, sobre todo, queremos mirar cara á frente. Queremos seguir facendo do Arritmar unha semente fértil de amizade, de cooperación e de confianza mutua entre a Galiza e toda a lusofonía. Queremos que o festival continúe a ser un espello onde nos recoñezamos e unha xanela pola que nos vexan. Porque cremos con firmeza que a cultura compartillada é unha das mellores maneiras de construir un mundo máis xusto, máis próximo e máis humano. Non nos esquecemos neste momento que moitos poetas e escritores foron
acribillados nesa cruel matanza en Gaza. E con eles tamén está o noso corazón. Que esta gala sexa, pois, un brinde polo que fomos quen de imaginar colectivamente e polo que aínda está por chegar. Seguimos defendendo a palabra que nos acolle, a música que nos acompaña e a lingua que nos une. Sigamos facendo da creación un lugar de encontro e da colaboración unha práctica diaria, e que cada nota e cada verso desta noite sexan tamén unha promesa a de manter aberto este diálogo entre beiras, xeracións e sensibilidades. Nada máis, moitas grazas por estardes hoxe aquí, por sumardes voces e por facerdes que o ritmar continúe a navegar con rumbo certo. Imos celebrar hoxe aquí, xuntas e xuntos, que a poesía e a música continúan a lle por luz ao noso camiño. Benvindas, benvidos ao 10º aniversario da Gala Arritmar Galicia e Portugal. Muy lindo. Falou Gonzalo, falou ben.